Hoxe vamos a explicarvos un ritmo cos vasos. Precisamos un vaso de plástico porque se é de cristal rompe. Empezamos con el posto na dereita. Cando xa temos o vaso posto na dereita, damos 2 palmadas, 3 palmadas no chan empezando pola dereita, outra palmada, collemos o vaso e levámoslo ata a esquerda. É moi sinxelo. Cando xa temos o vaso á esquerda, este paso é un pouco máis complicado. Facemos unha palmada, collemos o vaso coa palma ao revés, golpeamos na abertura do vaso e con unha esquina do vaso golpeamos. Sería así. Todo entero sería. E agora, para non quedarnos escasos, cando facemos así, poñemos a palmada, o sea, damos unha palmada no chan e apoiamos o vaso. E para repetilo outra vez sería para poder repetir. Todo xunto sería